Nós traballamos únicamente no que é o Concello de aquí da Coruña. Sin embargo, os parques comarcales teñen varios concellos. Aroso, Ordes, todos os concellos que hai por aquí. Son 3 personas con máis espacio. Nós somos un parque moi grande, non temos tanta capacidade, tanta superficie, pero que temos muchísimas máis persoas. Saímos a fora do Concello de Coruña? Sí, pero cando nos solicitan e nos deixen. Bueno, sabedes a que hora entramos nós a traballar? Entramos a traballar ás 9 da mañá. A que hora entramos vos ao colexio? 9:30. Pois nós entramos un poquinho antes. E sabedes cando saímos de traballar? Pois o día seguinte ás 9 da mañá. Estamos aquí 24 horas. Usar os extintores. Os extintores só os poden usar as persoas maiores. Sí? Vos non podedes usar os extintores. Sí? Un uniforme de bombeiros. Bueno, un uniforme de bombeiros tamén non o teño agora. Este é o uniforme de bombeiros do parque. Chamámoslle o uniforme do parque. Cando vimos a traballar, temos que poñernos este traxe. Nós, ides ver despois aí un montón de traxes que temos, porque dixemos que traballábamos con lume, traballábamos tamén con dixeches, que traballábamos con auga. E cando chove moito, que a mellor está caendo unha antena que pode caer á rúa, caer alguén na cabeza, pois tamén nos chaman a nós. Se está chovendo, non podemos levar este traxe. Temos que levar o traxe de augas. Temos un traxe de augas. Pero aquí tamén sucede outra cousa, de que temos tamén algunha intervención. Os imaginades que hai unha pola dunha árbore que está a punto de caer en riba dos coches. Pois temos que ir a cortala tamén. E non imos a levar este traxe que pesa moito e que sudamos moito, non? Temos outro traxe técnico para poder ir máis cómodos e que non nos faga dano. Pero a maiores xa temos máis traxes. Temos outro traxe porque aquí na Coruña, como sabedes, estamos rodeados de auga. Entonces, todo o que haxa persoas que caen polas rocas da praia, por os acantilados, que caen na Torre de Hércules, algunha lancha que volcou e que cae persoas que caen ao mar, pois tamén nos chaman a nós. Para iso temos un barco, temos unha moto acuática e tamén temos traxes para ir a rescatar esas persoas. Sí? Pero a maiores ainda temos algunha máis, porque como sabedes, e aí morosos temos un montón deles, temos, sabedes o que son as velutinas? Sí. En mi casa hai algunhas. Vespas de lutinas. Vale, pois as vespas de lutinas, aquí tamén lle gusta moito a cidade. Gustalle máis aos povos e máis as vilas, pero tamén lle gusta a cidade. E cando hai algún avispeiro, ou cando hai algún niño de velutinas que pode perxudicar a xente que está andando pola rúa, pois chamanos a nós para que o saquemos. Temos que ir unha para non queimarnos e outra para que non nos acuemos, non? Para que non nos caiga nada na cabeza. En un incendio pode caernos algo que este ardendo ou algo que se destrue desde arriba, non? Sí? Bueno, este casco, que é antigo tamén, vedes que temos aquí un tipo de casco, e este que son iguais, son distintos cor, non? Son distintos cor, pero son iguais, sí? Este casco é de bombeiro, este casco é de bombeiro. Pero dependendo de que traballo imos a ter que usar un ou outro. Este é o específico para ir aos incendios urbanos, ao incendio dunha casa, dunha vivenda. Este é o casco específico para ir aos incendios forestais. O parque de bombeiros está sempre con bombeiros ou hai algún día no ano que os bombeiros non traballan? Que non hai bombeiros, perdón. Sempre hai bombeiros aquí, sempre. O día de Reis, o día de fin de ano, o día de cumpleanos, o día da festa do pueblo. Aquí sempre hai xente. En Navidad tamén. E en Noiteboa tamén. Sí. Cantos bombeiros hai por día como mínimo no Parque da Coruña? Somos 15. 15 bombeiros como mínimo. Somos 100 bombeiros no Parque da Coruña. 100, 98. Somos os días 98 bombeiros. A que vayamos, imos a ter que levar un vehículo ou outro, non? Aí hai un ratiño dicía alguén, tendes un autobús. Sí, temos un autobús, e o autobús para que sirve? Para levar xente, non? Pois se precisamos só bombeiros para levar unha intervención, pois levámoslo no autobús. Para que usamos o autobús? Normalmente usámoslo para ir aos cursos.
Cando imos facer un curso de calquer cousa, pois vámoslo todos. Do monte. Porque como es todo terreno por la rueda, ten así como rodas. Ajá, moi ben, exactamente, non? Pois este é o camión forestal, o camión que levamos os forestales, os incendios do monte. Porque ten unhas rodas moi grandes, está moi elevado, e este é capaz de subir polas pedras, subir polos muros, non? Pois este é o camión que levamos. Este camión leva material para ir aos incendios forestales.